Démonos conta do ben que vivimos. Valoremos la nosa forma de vida. ¡Vivamos como galegos! Os mandan á calle estando de baixa por temas laborais e como xa non somos válidos nin productivos, por veña, e agora a reforma laboral, como non lles dixi facer o que lles dá gana, aunque os despidos son improcedentes, pois veña. Estamos aquí polos despidos injustificados que está levando a cabo esta empresa, que non se poden seguir permitindo. Xa fixemos concentracións na Coruña, no mes de xaneiro seguiremos las facendo. A partir de ahora, hasta que depoñan a súa actitud, seguiremos concentrándonos, sacando a opinión pública o que está pasando en Gadis. Os despidos que está vendo no Grupo Gadis, a traballadores que teñen problemas de saúde por procesos desenvolvidos, casi sempre polo que implica a súa práctica laboral aquí dentro. Problemas de espalda, problemas estomacales, xente que levanta e sube caixas. Entón, a empresa o que está facendo é declararte non apto para o traballo. Despois de pasar aquí 10, 15 anos nesta empresa, pretenden que te vayas para casa, na maioría dos casos, cun despido disciplinario que implica que sin indemnización. E os traballadores que non están vindo polas centrais sindicales a informarse, pois o que estamos atopando é que chegan e ante certas presións firman un finiquito que non é indemnización nin é nada, sino simplemente o salario do seu mes, e os que se molestan en vir a falar cas centrales sindicales, pois a empresa, ante o ridículo e ante o imposible de defender un despido disciplinario por estar de baixa, automáticamente no SMAC xa lle conceden 45 días de indemnización aos traballadores. Non sabemos se vai a seguir tomando represalias ou non, ou vai parar, pero nos tememos que probablemente sí que manteñan este tipo de actitude de despedir a xente que está de baixa e seguir amedrentando a plantilla. O que hoxe se demostra é a solidaridade entre todo o país, é dicir, compañeiras de Ferrol, de Coruña, estando aquí en Vigo. Pero esa non é a nosa función, conseguir que os traballadores teñan 45 días, sino a nosa función é parar a sangría, decirlle a unha empresa que emprega tantos cartos en campañas publicitarias defendendo o modo de vida galego, que o que non pode ser é que despois de estar aquí 10 ou 15 anos nunha empresa como esta te manden pa casa nin con 45 nin con nada. Tú non podes asociar problemas de saúde a despidos disciplinarios.